Hola. Hoxe non tiña pensado facer este vídeo. Polas miñas pintas xa creo que o podedes deducir, aínda que, bueno. Normalmente estas pintas son cando non o planeo. Pero estaba traballando e lembreime de algo que vin esta mañán que me impactou. Dixen, non podo pasar sen comentalo por aquí e sin propoñelo a reflexión para ver si esta xentiña que me escoita pois me envía de volta as súas reflexións, que xa sabedes que sempre me interesa moito coñecelas. Pasaba eu por diante de unha farmacia cando certo letreiro se apoderou de toda a miña atención. Farmacias adoitan ser unha fonte de inspiración para min. Pero neste caso, como nalgún outro, o que me provocou non foi agradable. Foi neste caso preocupante. Dito de paso que eu non teño nada en contra das farmacias, só faltaría. A ver. Pero bueno, contovos o que vin. Contovos o que vin e contovos o que provocou en min. Había un póster, ¿no? Un cartel, pues coa campaña de outono, supoño, que é moi típico destas datas, pois todas estas cousas que teñen que ver pois, coa caída do pelo, con non sei que, con complexos vitamínicos. Porque unha época, este cambio de estación, o cambio da do inverno para a primavera e o do verán para o outono son cambios que a nivel anímico pois adoitan ser un pouco máis, bueno, delicados. Vámonos a deixar aí. Entón había uns complexos vitamínicos que tiñan cada un seu lema. Un era mejora el estado de ánimo. Entón, poñía vitamina, que si B12, 16, non sei canto, non? Non poño en dúbida o efecto destes produtos, só faltaba, a idea non é meterme co produto. A idea é pararme a reflexionar a que cousas facemos para axudar a levantar o estado de ánimo. Realmente vamos ao supostamente fácil. Efectividade, non me vou a meter con iso agora, tomarme un complexo vitamínico ou tirar pa diante ou realmente reflexiono sobre se hai algo que eu poida cambiar na miña vida para mellorar o meu estado de ánimo, algo que sexa máis a longo plazo, algo que se quede, que se instale, que non dependa de algo externo, senón que poida ser activar algo que haxe en min. Pero donde a mí me saltaron todas as alarmas, ¿no? Porque isto daría para reflexionar, porque hai un montón de cousas que son fáciles, que son gratuitas, que están na man de cada quen, e que hai unhas resistencias terribles a poñelas en marcha. Habería moito que estudiar sobre iso. Pero o que a mí me fixo realmente decir, isto xa se está pasando de castaño escuro foi o seguinte lema, que era outro produto, que poñía ayuda a adaptarte al estrés. Ai, mira, te digo en voz alta, pónseme un peso aquí. ¿Cómo que ayuda a adaptarte al estrés? O sea, ¿en qué momento nos creímos que o estrés é unha cousa que xa se ten que quedar na nosa vida e que a solución é adaptarnos a él? O sea, ¿que narices lle estamos dicindo á xente? Vamos a ver, señores e señoras que facedes os produtos de complexos vitamínicos. O estrés é un problema moi importante. O estrés é unha circunstancia que ou un xeito de estar na vida que provoca un montón de enfermidades graves. Está detrás de moitas das enfermidades graves que entran en urxencias. Isto non o estou dicindo, eu non o estou inventando, eu isto hai estudios sobre iso.
E a mí estánme dicindo que en vez de xenerar un cambio de vida que me axude a desterrar o estrés da miña vida, que me tome unhas pastilliñas que a mí me axudan a adaptarme ao estrés. Que narices é isto? Digo narices porque... Ai, porque este vídeo poden ver menores, pero asegúrovos que a palabra que me nace non é narices. Estou un pouco xa enfadada, ademais de aburrida, de ver supostas solucións externas que me axudan a manter e asegurar e instalar unha situación que é disfuncional, que non é natural, que non me fai ningún ben e que non hai ningún motivo para que eu a teña que soster e que manter. O estrés está demasiado ben visto neste planeta. E o estrés é unha lacra. Eu non sei se vos sabedes que hai un estudo moi reciente que di que en menos de 10 anos a depresión vai a ser a primeira causa de ai, que non me sale a palabra, de incapacidade. Porque a collemos como, bueno, pois normal, pois oye, tal cosa, está deprimida. Non, non é normal. Non é normal estar deprimido, non é normal vivir estresada. Non é normal e non temos por que normalizalo. O estrés fainos mal, báixanos as defensas, pero ademais de xeito automático e ponos polo chan. O noso sistema inmunitario deixa o capún de todo. Perxudica o noso sistema respiratorio, porque nos corta, nos bloquea a circulación. Perxudica, polo tanto, tamén o noso sistema circulatorio, o corazón, todo isto, este entramado que fai que o sangue leve todos estes nutrientes e o oxíxeno a todas as células está comprometido directamente por esta circunstancia que é o estrés. Como que adáptate ao estrés tomando unha pastillita? No! Desterra, por favor, o estrés da túa vida. Se depois se vai facer falta a pastilla ou non, isto non o sei. Xa o veremos. Pero, dende logo, a do estrés... E o que máis me molesta é que se venda en lugares nos que se sabe que a xente confía moito, nos que se supón que hai un consello de profesionais que están en favor da saúde das persoas. A mí gustaríame preguntarlle a todas as persoas que venden este tipo de produtos. Eres capaz de vender un produto que diga ayuda a adaptarte al estrés e afirmar que estás a favor da saúde das persoas? Porque eu creo que isto corresponde beneficiar a saúde de outra cousa que non son seres humanos. Aquí xa me enfado. E despois de soltar isto e respirar, pregúntoos, vedes o estrés como algo normal? Vivides na vosa vida con estrés? Que opinión tendes sobre esta palabra, concepto e circunstancia e para moita xente forma de vivir? Estou moi interesada en sabelo. Eu hai tempo que decidín que o estrés non tiña cabida na miña vida, non tiña lugar. Hai momentos de traballo, épocas que podo estar un pouco máis apurada, pero se o estrés empeza a pulular, xa sei que hai algo que non estou facendo ben. Eu sinto que é importante que nos poñamos como prioridade. A nosa saúde é unha prioridade. Porque
Cando pasamos moitos anos vivindo situacións estresantes, vidas estresantes, todo se acaba poñendo mal, acabamos enfermando, e todas esas cousas que supostamente dependían de nós e sin nós non existían, resulta que siguen funcionando, siguen camiñando na vida, aínda que nos esteamos metidas nunha cama enfermas ou nun cadaleito. O mundo sigue. Non somos imprescindibles. Polo tanto, ningún traballo, ninguna persoa merece de que nós consumamos a nosa vida para estar aí. ¿Para estar aí como e a que precio? Que eu pregunto, que produción de calidade das sin un traballo e vivindo estresada? Non nos engañemos. O que estás dando, o servicio que estás dando ou o produto que estás producindo non é de calidade. Se ti non estás medianamente ben. Despois deste speech que me acaba de sair, vou a seguir traballando tranquilamente, e que ademais se moito eu tiña que rematar un traballo que ten certa urxencia, bastante, e ainda así, cando me levantei e fixen todo o que tiña que facer, non me puxen a traballar inmediatamente, dixen non, vou a sair a facer deporte, porque o traballo que estou facendo é urxente, sí, pero require de que eu estea con todos os meus sentidos postos aí, de que estea con unha boa enerxía. Por iso me fun a facer deporte unha hora. E claro, cando volvía, vexo isto, que é tan oposto a idea que eu levaba hoxe, que me chocou un montón, é evidente que incluso me molestou. Bueno, que xa vamos cerca do... Vamos, no vou eu, que teño máis leire que pa que... Cerca dos 10 minutos. Non sei en que canle vou a poñer este vídeo, porque polas pintas e a orientación debería ir na canle Baia, pero parte do contido tamén sería interesante para Baia Adestradora Emocional. Así que... Igual ata o poño nos dous. Véxalo na canle que avexas, que o vexas, perdón, agardo que che sirva para algo, aínda que solo sexa para reflexionar un anaquiño, agardo tamén as túas conclusións. Apertas, que vaya ben, que boa falta fai.